Aquí óse o que asinamos é o primeiro paso para comenzar xa o que será en breve as obras desta escola infantil, unha escola infantil de tres unidades onde haberá 41 plazas, é dicir, 41 familias de aquí, do Concello de Boiro, que terán a oportunidade pois, de disfrutar deste servicio. Desta maneira, Boiro incrementa o seu número de plazas nun 40%, porque xa hai outra escola infantil tamén da rede Galiña Azul e hoxe estamos a avanzar para que haxa un 40% de plazas máis neste concello. Compromiso que o temos con este concello, alcalde, pero que evidentemente tamén o temos con toda Galicia. De feito, o próximo xoves comenzas o curso escolar, o que sería o curso escolar das escolas infantís, onde haberá 8.600 plazas para 8.600 nenos e nenas da nosa comunidade que terán a oportunidade de ir á rede de escolas infantis da Galiña Azul. É dicir, un 5% máis de plazas das que había no curso anterior, pero si podemos tamén poñer en valor é que serán tamén un 58% máis de plazas das que había cando chegamos no ano 2009 ao goberno da Xunta de Galicia. E queremos seguir así, dando respostas ás necesidades, non só dos servicios sociais, evidentemente, sino tamén das familias, e neste caso temos comprometido para esta legislatura non só esta escola infantil de Boiro, sino que queremos levar adiante 3.500 plazas novas de escolas infantís en toda Galicia, das cales, hoxe en día, 2.000 xa están conveniadas, 2.000 xa están planificadas, 2.000 xa están postas en marcha dunha maneira ou de outro. Delas 1.000 están aquí na provincia da Coruña e por facer fincapé, xa que estamos aquí en Boiro, nesta fermosa ría de Arousa, donde, bueno, pois a verdade é que teño o honor de poder visitar a menudo, Porto do Son terá tamén unha nova escola infantil, con 41 plazas, tamén como aquí, como a de Boiro, e en breve inauguraremos outra nova escola infantil con unha ampliación en Ribeira, donde haberá 74 plazas novas plazas máis nesta fermosa ría de Arousa. En definitiva, é planificar, ter firme o noso compromiso e, evidentemente, o compromiso desta Consellería do Goberno da Xunta de Galicia é seguir avanzando nos servicios públicos, neste caso de escolas infantís, en este caso no compromiso co Concello de Boiro.